Esta torre é a responsable de que os veciños da Veiga do Seixo e arredores leven 15 anos sen ter unha cobertura decente na súa aldea. Hoxe fixeron unha concentración para reclamar un servizo digno e básico. Estamos aí dentro de casa e é imposible. O mellor dache chamada sale correndo afora se queres falar. E xa non falamos dunha videochamada ou de cualquier outra historia. É evidente que isto non é rentable. Pero bueno, ainda así é un pueblo que eu creo que tampouco é tan pequeno e que afecta moito. Aquí xa só hai cobertura a Movistar, xa outra xa nada, é Movistar por chamarlle cobertura, pero se cobraron terán que solucionar isto. Tamén participaron da concentración os alcaldes da Gudiña e Ríos, onde pertencen as dúas localidades máis afectadas, e reivindicaron que as institucións teñen que velar por prestar uns servizos básicos nas zonas rurais. Eu vexo o 9 de outubro no Doga que non sale esta zona. Podes poñerme en contacto con Antega e Antega coméntame que eles sí que teñen un estudio que non hai cobertura, pero Telefónica dice que sí que hai suficiente cobertura e acollese a unha disposición dun ministerio que conforme hai cobertura, se hai algo de cobertura que non ten obligación de melloralo. No ministerio non tiñan constancia de que efectivamente aquí non había cobertura, o sea, tiñan constancia ao mellor noutra época que non houve cobertura, pero da reclamación de que non había cobertura, non había constancia ninguna no Ministerio de Telecomunicacións. Allí, eles empezaron a ver nos periódicos que non hai cobertura na Veiga do Seixo. Pero que pasa? Pois, allí que non hai cobertura. Bueno, pois non te preocupes. Nesta semana pasarán uns técnicos do Ministerio de Telecomunicacións para efectivamente medir cual é a cobertura que hai aquí no pobo. Todos sabemos que é ínfima, nalgúns sitios inexistente. Entón trataremos de solucionarlo. Xa non estamos falando de ter grandes comunicacións, senón ter un servicio básico esencial. Non se pode intentar desarrollar o rural, non se pode intentar vender casas que xente veña a instalarse no rural cando non se lle dota dos servicios máis básicos. Pero hoxe en día, cas telefonías móviles, desde que puxeron un poste, pero un poste que está obsoleto, está nun sitio que non é adecuado e non ten a capacidade suficiente para ter a calidade necesaria para poder facer unha chamada. Á espera quedan entón do movemento do Ministerio correspondente para unha solución a este problema que se prolonga excesivamente no tempo.